A pé de praia en Tanxil, nunha das concesións máis afectadas na confraría de Rianxo pola alta mortandade de Vivalbo. A voceira nacional do BNG, Ana Pontón, mantivo un encontro cunha representación de mariscadores e mariscadoras deste pósito. No encontro tamén tomou parte o propio patrón maior, Miguel Ángel Iglesias, que se referiu á situación dramática que atravesa o sector. Estamos sobrevivindo a duras penas e incluso non se está levando ni un sueldo digno a casa a maioría da xente. Estamos traballando para gastos, para pagar a súa social e gastos do barco, incluso gastos do día a día que temos pouco máis. O que estamos intentando é buscar unha solución como Dios manda a isto. É que a solución ten que ser inmediata, o que non podemos é ter esta deixadez como se está tendo desde a Xunta a hora de moitas cousas. Ten que ser inmediata o tema das axudas e o tema de agilizar o tema da regeneración desta ría, porque estamos vendo que isto báixenos. E levamos moitos anos dicíndolle que isto se iba e non fixeron caso neste aspecto. Ademais de recoller de primeira man as principais demandas dos mariscadores, Ana Pontón aproveitou a xuntanza para trasladarlles tamén a eles cales serán as propostas que os nacionalistas lle trasladarán á Xunta para tratar de frear esta catástrofe. Segundo ela, unha das primeiras medidas será pedir que se habilite un fondo extraordinario de axudas para o marisqueo. Que é urxente que se poña en marcha un fondo extraordinario de axudas ás mariscadoras e os mariscadores que como consecuencia da mortandade de marisco pois non están podendo traballar, máxime ademais ás portas dunha campaña como é a de Nadal e sabemos que isto é un mazazo tremendo para miles de familias que dependen directamente do marisqueo e que levan pois durante estes meses sin ter absolutamente moi pouquiños ingresos. Creemos que ante esta medida o que se necesita é un goberno que dé as solucións e non un goberno que este botando balóns fora, porque falar dunha zona catastrófica pode ser unha medida, pero sabemos que eso vai a longo prazo e o que ten que facer a Xunta de Galiza, que ten competencias exclusivas nesta materia, é asumir a súa responsabilidade e poñer en marcha ese fondo extraordinario de axudas que estamos defendendo desde o BNG para que realmente haxa unha solución no corto plazo. Tamén aposta por levar a cabo un estudo científico que determine as causas da baixa produtividade que se está a experimentar nas rías nos últimos anos. Porque sabemos que isto non é un problema puntual, aquí hai un problema de fondo, é que se cree un comité de crise no que este a Xunta, no que este todo o sector vinculado co marisqueo e tamén que estén as universidades e os centros de investigación para abordar o problema de fondo que hai e poñer sobre a mesa medidas, porque sabemos que aquí hai un problema de fondo que a perda de produtividade das nosas rías que se ven acelerando nos últimos anos e ante os que a Xunta de Galiza o único que fixo foi facer como que o problema non existía. A nacionalista tamén defendeu en Rianxo a necesidade de que a Xunta poña en marcha dunha vez un plan de baleirado e limpeza dos encoros para evitar que desauguen en baixa mar, sen ter en conta o dano que estas accións poden causar ao sector pesqueiro e marisqueiro.